Why wait to say? At least I did it my way. Lie way too faced, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. You were the one thing. Saúdos e benvidos a final do Campeonato Galego Nada e Corre. O pasado 11 de febreiro reuníronse en Pontevedra máis de 150 rapaces e rapazas que ao longo da temporada foron acadando a clasificación para esta cita. O certame Nada e Corre está coordinado pola Federación Galega de Triatlón e Pentatlón Moderno. Consta de dúas probas. Primeiro natación na piscina e máis tarde, despois dun descanso, carreira a pé na pista de atletismo. Esta foi a súa sexta edición, estreouse no 2012 e dende entón non parou de medrar no seu número de inscritos. Con este formato, os máis novos teñen a oportunidade de competir nos meses de inverno cando as condicións climatolóxicas son máis adversas. A fórmula do Nada e Corre está a resultar un éxito e federacións de outras comunidades xa o están implantando nos calendarios das súas autonomías. A cidade do Lérez repetiu por segundo ano como escenario do desenlace deste campeonato. O triatlón Motobike Galaico de Pontevedra encargouse de novo da súa organización xunto á Federación Galega. O evento tamén contou coa colaboración da Fundación Rías do Sur, Supera e a Secretaría Xeral para o Deporte. A xornada abriuse na piscina do Complexo Deportivo Rías do Sur de Pontemuíños, unha instalación que reúne todas as condicións necesarias para gozar nadando. Os primeiros en saltar a auga foron os prebenxamíns, abrindo o programa que incluía outras 4 categorías: benxamíns, alevíns, infantís e cadetes. You were the one thing in my way. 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 Para acceder a esta final, os participantes do Nada e Corre tiveron que gañarse o billete. Fixérono nas fases zonais. Nesas probas clasificatorias, entre novembro e xaneiro, o mapa de Galicia quedou dividido en dous do seguinte xeito. A zona 1 comprendeu os deportistas das áreas de Carballo, Coruña, Ferrol e Lugo. Neste sector, que podemos chamar norte, celebráronse dúas competicións. Unha máis, 3 disputáronse na outra zona, na 2, que lle correspondeu a Ourense, Pontevedra, Santiago, Ribeira e Vigo. Máis de 150 deportistas que conseguiron o pase a final representaron en Pontevedra 18 clubes. Ademais da clasificación individual elaborada a partir da suma dos tempos na piscina e na pista de atletismo, tamén se estableceu unha global por equipos. Para esa táboa tiveronse en conta os resultados de todas as categorías de cada clube. Clubes que competiron para adxudicarse a sexta edición do Nada e Corre foron a Escola Municipal Triatlón Pontevedra, o Natación Cedeira Muebles, o Tripenta Terras de Lugo, o Dexter Triatlón Compostela, o Triatlón Mar de Vigo, a ADE Fogar, a Agrupación Deportiva Triatlón Oleiros, o Náutico Narón,
o Zalaeta Centolos, o Triatlón Arcade Inforjaos de Santiago, o Natación Pabellón Ourense Triatlón, Triatlón Ferrol, o Club Deportivo Pinarium, o Natación Ribeira, o Olímpico de Vedra, o Ciae de Lugo Fluvial, o Atletismo Porriño e o Motobike Galaico exercendo de anfitrión. Distancias que se cubrieron a piscina foron de 25 metros para os prebenxamíns, entre os que había algún participante aínda con 6 anos. Os benxamíns nadaron 50 metros, os alevíns 100, os infantís 200 e, por último, os cadetes 400 metros. Despois dunha mañá de natación na que o público non perdeu detalle dende a bancada, chegou a Paréntese na competición. Momento para recuperar folgos compartindo mesa e mantel. A organización do Nada e Corre decidiu partir a xornada para que a comida se convertira nunha pequena festa de celebración na despedida deste certame. Tocaba calzarse as zapatillas e facer exercicios de quecemento porque o Nada e Corre tomaba a pista de atletismo do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Na liña de saída estaban preparados os prebenxamíns para nun abrir e pechar de ollos percorrer 250 metros a toda velocidade. Cruzaba a liña de meta en primeira posición Leo Sánchez do Zalaeta Centolos, dando tempo a todo o pelotón dos máis cativos do Nada e Corre. Na categoría benxamín xa tiñan que dar algo máis dunha volta completa a pista pontevedresa, en total 500 metros, para definir as clasificacións xerais. O crono marcado na carreira P súmase ao da natación e dese cómputo saen os resultados finais. Cada segundo vale o seu peso en ouro, o importante é a marca, non a posición que se ocupa. Por iso, podemos ver como os participantes se exprimiron ao máximo ata cruzar a liña de meta. Tres previos a posta en escena das alevíns, unha categoría na que a distancia a percorrer tamén foi de 500 metros, medio kilómetro, no que Valeria Guridi do Triatlón Arcade Inforjaos de Santiago exhibiu o seu poderío baixando do minuto e 35 segundos. Pasando revista nos alevíns, facianas de máxima concentración nesta pista do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, adestranse a diario moitos dos mellores atletas galegos do momento. E o Nada e Corre ofrece a posibilidade de emulalos ás promesas que están chamadas a ser os referentes no futuro. Iván Rego do Tripenta Terras de Lugo era o máis rápido nunha categoría que estivo moi parella. A exixencia en infantís pasou a situarse no kilómetro, 2 voltas e media para definir quen se convertían nos gañadores deste certame tras varios meses de competición. Dentro da pista sentía o seu apoio que transmitiu o público porque máis alá dos nomes propios dos vencedores está a fantástica acollida desta iniciativa, como puxo de manifesto o seu número de participantes e a resposta nas bancadas. O peche do Nada e Corre protagonizouno a categoría cadete, 2000 metros de carreira nunha tarde na que o tempo acompañou en Pontevedra. A representante do Motobike Galaico, Natalia Castro, ia deixar a vitoria na casa para o club anfitrión na final deste campeonato galego. Foron 5 voltas completas que pouco a pouco pasaron factura. Un xeito inmellorable de preparar o intenso calendario de competicións de aquatlón, duatlón e triatlón previsto para os vindeiros meses deste 2017. Recuperándose do esforzo a gañadora Natalia Castro, ao igual que facía exhausta Noelia Serantes do Náutico Narón.
Só restaban por correr os rapaces cadetes para afrontar estes 2 kilómetros. Jorge González Mariño do Natación Ribeira presentábase cunha importante marxe ao seu favor despois de terse distanciado pola mañá na piscina en máis de 25 segundos do resto de participantes. A vitoria nesta carreira acadouna Arturo Ramos do Dexter Triatlo Compostela, detendo o reloxo en 5 minutos e 53 segundos, e a segunda posición ocupou o gañador da xeral, Jorge González. Chegábase á conclusión desta sexta edición do Nada e Corre coa satisfacción de ter vivido unha sensacional xornada de deporte. Unha vez sumados os tempos da natación e atletismo, os mellores subiron ao podio para recoller as medallas. Nas prebenxamíns, o triunfo foi para Mariña Romero do Natación Ribeira e para o seu compañeiro de clube, Iago Fernández. Nas benxamín, Rebeca Teijeiro do Natación Ferrol e Damián Suárez do Natación Cedeira. No podio da categoría Alevín, Victoria Cons do Motobai Galaico e Iván Rego do Tripenta Terras de Lugo. Na categoría infantil, Roi do Pico do Triatlón Ferrol e Elsa Pena do Cidade de Lugo Fluvial. O sorriso de Natalia Castro do Motobai Galaico, gañadora cadete, e a medalla de ouro na competición masculina correspondeulle a Jorge González Mariño. Na clasificación por equipos houbo triunfo local con Motobai Galaico por diante do Cidade de Lugo Fluvial e do Natación Ribeira. Deixámolo coas mellores imaxes da final do Nada e Corre. Parabéns para todos os participantes e moitas gracias pola súa atención.